Xa está o ambiente fervescendo pouco a pouco, pero sen pausa para un dos festivais máis queridos e animados da Ría. O Benres comeza o Revenidas e unha vez máis todo ulirá sardiña, bo rollo, escoitaránse os ritmos da amplísima oferta musical que día e noite programaron para facer bailar a toda a Arousa. Temos con nos o director das Revenidas. Hola Xoan, que tal? Hola, bos días. Benvido. Gracias. Digo, ben, como vai a venda de entradas para esta edición? Por agora, mellor que nunca, xa estamos batindo a día de hoxe o récord histórico de bonos. Bueno, realmente, cando se empeza a vender e se notan as ventas, son estes últimos días. Así que agardamos récord de asistencia de público. Así que a xente que se espabile ou que estea duvidando se vai a ver ambiente, vai a ver un ambientazo increchendo dende hai 14 anos sen parar. Cale o segredo da Revenida, Xoan? Que se vive aí? Que ocurre? Pois é unha festa multidisciplinar, sobre todo centrándote na música, pero tamén hai gastronomía, circo, onde unha vila enteira como Vila Xoán se volca, recibe moi ben, abre os seus brazos, para que toda a xente estea como na casa. Bueno, vamos a pensar polo principio, inda que xa o contaxes 4.500 veces, nunca está de máis, porque vamos sumando fans. Isto das Revenidas que é? Pois as Revenidas é, como se chaman, sardiñas asadas en Vila Xoán. Chamas así, Revenidas. Sí, ven desde Vila Xoán, unha zona onde os cataláns meteron moitas industrias conserveiras e facían unha festa para honrar os traballadores. As sardiñas salen no libro Picadillo a receta, salen no libro Picadillo Puga, que é un libro do século XIX de cociña español, e xa sale como sardiñas revenidas, que non son máis que as sardiñas salgadas, volta a volta, dase volta a volta cos dedos unha a unha. A técnica das salas é un espectáculo en sí, porque imagínate que nos asamos 1000 kilos de sardiñas. Facédelas como saen na receta de picadillo? Sí, sí, claro, asadas volta a volta. Na sardiñado do sábado? Sí, sí, claro. Pero tedes cantos kilos de sardiñas servides aí? 1000 kilos de sardiñas. 1000 kilos? Son, nos salgámolas, botas na parrilla, claro, pasar 1000 kilos fai falta leña de palé, que é porque mellor foi as brasas, unha pala de 20 metros, e cada sardiña se lle dá volta a volta cos dedos. Cos dedos. A técnica da salsa é un espectáculo. Unha a unha. Bueno, ese é unha das partes centrais desta celebración, que como ben dicías, bueno, comezou con concertos, aparte da música, digamos que é o que artella absolutamente todo, pero unha maneira de vida, digamos. Eso é o sábado pola tarde, o día das sardiñas. No cartel, a quen temos este ano? A quen trouxestes? Pois nada, destacando de grupos estatais internacionais, La Pegatina, de Cataluña, Skindred, que son británicos, Ríos para a Propaganda de Madrid, Charango de Cataluña, moitas mulleres este ano, como Sara Eve, Pupilés, as galegas que agora son bastante fenómeno de redes, como Vacas, e despois destacando, como sempre, grupos galegos, como Daqui da Ría, Terbutalina. Sempre mezclades un pouco, non? Que música moi animada, música moi de festa, moi participativa, non? Só hai que ver os vídeos en internet, vendo como lían a xente, non? Xente que está no escenario, este tipo de grupos, pero que ben podrían estar entre o medio da xente sen problema ningún, non? Sí, sí. Vai por aí o tema da Revenida, non? Sí, sí, claro, os grupos xa son sempre, tentamos que se sean animados, feito moi raro que os grupos, os músicos queden hasta as tantas despois ali no festival. Sen problema ningún. Bueno, hai varios escenarios para repartir a toda a xente, que non son 20, non? Ao final chegades aos 20 grupos ou máis? Non, chegamos casi a 30 grupos. 30? 30 grupos, temos nos concertos de pago 27, en 12 escenarios, que é o escenario Mau e o escenario Ricentolo. Despois temos o escenario fora, onde a gala de circo e esta de vacas, que é o escenario de leite, e despois temos o escenario da praia da zona DAP, e despois o escenario marítimo, por así dicirlo, que son os concertos no barco. Todo en Vila Xoán, eh? Sí, sí, unha vila de 2000 habitantes. Increíble. O pulo que vai collendo. Bueno, tamén, incluso, tedes un escenario nun barco, non? E hai que espabilar, porque hai pocas plazas, sempre moi interesante, ao final, sempre, non sei se iso xa se vende por anticipado, como é? Sí, estáse vendendo, ainda hai entradas, hai o 50% ainda das entradas, e son tres pases a bordo do Chasula, que é un antigo xeiteiro, onde facemos concertos con comida e bebida incluída. Este ano estará Nazla Sami, Lidia Botane, Leo Reme Cajonax, Xosé Souto, que un pouco artífice de todo isto, a volta aos escenarios, para ser un decilo, de Uxía Pedreira, que estaba retirada, e ven a... Ah, que ven, que volve, que volve. Ademais, volvei o barco. Volvo o barco. Fenomenal, ademais, que marco máis bonito, que xente tan interesante. Estou vendo a Xurxo xa contando as historias, non sei se cantará algo. Sí, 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 no, sí, conta, sí, Xurxo tamén fala moito, pero... Sí, sí, sí. Bueno, hai unha gran gala de circo tamén.
Vamos falando un poquinho, non vai dar tempo a falar de todas estas cousas que tedes, pero tedes unha gran gala de circo que tamén é unha parte na que vos volcades moito porque é solidaria. Sí, queredes tamén darlle pulo a este aspecto deste festival, ¿no? Sí, claro, nós somos un festival comprometido, de fai anos xa facemos colaborando con compañías en rebeldía culturativa, unha gala de circo solidaria. Este ano a donación vai para refugiados íntegramente. É un espectáculo que se chama Flores contra o Esquecemento, que xa estuvo no escapamento de refugiados xa en Siria. Ali, estuvo ali. Sí. Ali. Vai a Euskadi, vai a Coruña e ven a Revenidas. É unha oportunidade única, non? Sí, un espectáculo único, onde haberá artistas de talla mundial, de circo, desde trapecistas, clown, malabares. E iso é que día é? Iso é o sábado, o sábado pola tarde, de balde, a recaudación para refugiados é agora, que pasan os propios artistas. O sábado é sardiñada, gala de circo, sardiñada, concerto, un pouco. Pareces unha lasaña aí, non? Sí. Coas revenidas, non? Aí que estou pensando na tonelada de sardiñas que ides servir, dando a volta un a un cos propios dedos. Bueno, e cantos cociñeiros están aí? Aí a mellor hai 25 asadores. Pero parecen moi poucas, non? Sí, pero bueno, é bastante máis rápido do que parece. Bueno, que consellos darías ti para vivir as revenidas como é debido, non? Despois non chegar o luns e decir, bueno, hai cousas que me perdín. Ti como te organizarías, non? A ver, eu primeiro marcaría entrada sen apuro, seguiría con tempo para cambiar a pulseira. É dicir, primeiro consello, xa ir mercando a entrada para non facer cola despois na entrada. Claro, a ver, non vai haber problemas de aforo, pero canto antes se merque mellor. Bueno, porque a partir do venres ás 11 da mañan suben os prezos. E despois vir con moitas ganas de festa, tomar todo con calma, que se pode ver todo. Eu recomendo non perderse nin a sardiñada, nin a gala de circo, nin o concerto de vacas, que é gratuito domingo. Tampouco, para que o que faltaba por dicir, que as primeiras 500 racións de sardiñas teñen de agasallo unha acción patrocinada por MAU, onde dous cociñeiros de prestixio, como Rafa Centeno do Maruja Limón de Vigo ou Quique Piñeiro do Horto do Obradoiro de Compostela, cociñeiros de primerísima orde. Claro, fan unha versión de cociña moderna de tendo de base a sardiña. A sardiña, non? Un alimento humilde que está riquísimo, do que viviu tanta xente, que van cociñar os cociñeiros deste nivel, non? Sí, sí, claro, xa foi unha iniciativa que fixemos o ano pasado, un pouco para darle un pouco de modernidade. Cantas fixeron? No, 500, estes fan 500. Que tal estaban? Sí, moi boas. Estaban ricas. Bueno, tamén, a estas alturas, xa estábamos falando antes de entrar aquí, eu sempre pregunto isto, porque é unha cosa moi importante con respecto aos festivais, de que pareza mentira, cando programamos en agosto, temos que estar pendentes do tempo, non? O tempo en Galicia, que nos depara sorpresas, non? A semana pasada falábamos de que estes dous días, hoxe é festivo en moitos lugares, e onte igual viña algo de auga, ao final respetou. Que sabemos xa da fin de semana, Joan? Por agora, as previsións son que hai moi bo tempo de praia e esperemos que isto aquí en Galicia nunca se pode asegurar o tempo 100%, pero agardemos que moi bo tempo. Non se pode. Ademais, contadasme unha anécdota tamén, non? De hai uns cuantos anos. Digo para que saiba, non? O dificultoso que pode ser ás veces programar isto, pero que nin en agosto tes asegurado o bo tempo que vos voara un escenario, non? Sí, non, foi un 2 anos concretamente. Tuvemos o domingo, houve ventos furacanados de 80 nudos, e un escenario rompeu, pero de casualidade foi de 8 a 2 da tarde o domingo, que non había nada de actividade. Xusto foi neste impasse que non había nada. Atopaste unha media solución, non? Tuvemos que cambiar o equipo, como contamos tamén con moita xente de producción e de montaxe, 40 personas cambiaron o equipo de escenario dun escenario para outro e podemos solucionar. Pois alegrámonos moito de que veña bo tempo, seguro que sí, e senón, pois, boa cara e bradiante. Que estean moi ricas esas revenidas, esas sardiñas, que vaya moita xente e moitísimas grazas por vino lo contaros, Xan. Gracias a vos, xa. Graciña.